Pasan 10 minutos das 4 da tarde, continuamos en directo, rodeado de fachón olímpico, rodeado de medallas olímpicas e xa para recibir o noso convidado. É unha honra para nós, Marcial, ter aquí a este home que aos seus 82 anos segue máis ou menos en activo, agora nos contará, pero vouche deixar, Marcial, a honra de que digas quen é. Pois mira, é un grande do deporte, pero tamén da dermatoloxía, No deporte conseguiu cantidade de trofeos que logo xa coñeceremos, pero tamén premios importantes a nivel nacional na súa especialidade. Estamos a falar dun grandísimo deportista e dun prestixioso dermatólogo. Manuel Cruces. Boa tarde. Hola. Buenas tardes. En primeiro lugar, Manuel, damos as grazas por vir, porque a verdade eu tiña moitas ganas de saber de ti. Houve moito tempo en que eras portada de todos os xornais, televisións, Galicia a nivel nacional, internacional. Non te pases. No, é que ti eres moi modesto, pero é así. Un verdadeiro campión, hoxe en día aínda faz algo de piscina, faz algo de bicicleta, e conseguiste sacar tempo para estar aquí con nós. Sí, bueno, é que sabes que meu fillo anda por estes... é director de programas, e sempre, bueno, tira un pouco isto, non? E, bueno, aparte que a vanidade, pois, é unha cousa que a xente leva hasta que morre, non máis. Ahora dinos, Manuel, bueno, ahora tamén me gusta tirar moito de dormir a siesta. Tirar moito, tirar o que se poida, todo o que se poida. Sin a siesta non hai home. Porque iso tamén é saudable. Sí, pero máis siesta de pijama e orinal, non? Claro. Como Camilo José Cela. Claro. Sí. Como Camilo José Cela, sí. Bueno, normal, tampouco moito, 40 minutos, 30 minutos. Bueno, está ben. Pero din que un bo deportista ten que ter un bo descanso tamén. Sí que é moi difícil hoxe, É moi difícil hoxe porque a cabeza non para. Efectivamente. Mira, a túa vida mudou a raíz dun accidente, non? Que pasou? Bueno, pois é unha señora que levaba os chavales ao colegio no coche, eu iba entrenando, e non se dou conta, e atropelloume. Bueno, pois rompeu unha pelvis. E depois tuve 3 anos parado. Dísnos que lle tes medo aos coches agora. Sí, agora non tanto, pois xa me vai pasando, pero é complicado, porque aquí non hai carreteras para as bicicletas, non hai nin por coches casi. Claro, ou os condutores temos que aprender a respetar tamén, a convivir os deportistas cos condutores. Un pouco hai que poñer das dúas partes. Eso mellorou bastante, a xente xa ten un pouco de respeto, pero claro, como haxa un que non teña, xa está. Temos que seguir concienciándonos nese sentido, porque a estrada temos que compartir con todos os que a utilizan. O que hai que facer son carreteras para bicicletas. Cando se fai unha carretera, hai que facer outra, como fan Holanda, Bélgica, por aí, para as bicicletas. Esta... Bueno, o caso foi que ti ibas en bicicleta, veo un coche, atropelloute, fracturache a pelve, e supoño que para ti iso tivo que ser moi duro. Moi mal, estuvo moi mal porque, claro, queríamos operar, os colegas, coño, que operamos. Sí, pero tiñame que abrir o abdomen, romper os músculos todos. Eu dixe, non, eu vou pola antigua. E entón meteron un clavo aquí, puxeron un peso para baixo, para tirar do fémur, como nas películas, vamos, que está aquel co... Ali botei 58 días, tirado, que non podía moverme casi. O que máis me molestaba, para que o sepas, é que, claro, eu era jefe de servicio de derma, estaba nun hospital, e viñan as enfermeras, pero viñan a limpiarme. E a min eso, chico... Claro. Pero recoñecerás que... Pasei moita fame porque... Claro, Manuel, pero recoñecerás o importante labor que fan as enfermeras, eu xa vou decir, do servicio público que temos neste país, a cantos e cantos enfermos que non se poden mover, que a súa familia non é quen de axudar, que están aí elas traballando, e eles, que tamén hai homes enfermeros. Os médicos tamén fan algo. Tamén. Os médicos tamén facedes algo, iso é verdade. Ten moitísimo mérito como te recuperaches desa lesión, pero eu diría que tamén ten moitísimo mérito como empezaches ti no triatlón aos 50 anos. Sí, porque eu vin un reportaje de un triatlón famoso que hai no mundo, que é isto del triatlón e tal, mirei, empecé a preguntar,
a xente preguntaba polo triatlón e non sabía se se comía, se se pescaba, se que era aquilo. Non, pois nada, iso hai que correr, hai que nadar, pois hai que andar en bicicleta, pois hai que correr. E canto? Pois hai que, depende, hai distancias distintas, pode ser que sean 4 kilómetros nadando e despois 180 na bici, pois un maratón. Ti, toleas, non sei que, tal. Pois sí, vamos a mirar e tal. E fun pouco a pouco, E entonces, bueno, pois creo que fun dos primeiros en España que empezou a facer eso, porque daquela non era negocio, non se cobraba, éramos 14, 20 tíos. Ahora un triatlón é un negoción tremendo. Pero ten moitísimo mérito, entendestes o que era triatlón, non marcial. Bueno, e moita xente que está na casa... Por iso me quedou claro que eu non o vou practicar nunca. Pois é unha mágoa, porque sabes o amigo que me quedou claro? E teño esperanza, porque empezou Manuel aos 50 anos. Sí, empecé aos 50. Que nunca é tarde para empezar. Eu podería empezar agora, ou calquer persoa que está na casa aos 50 anos podería empezar. Sí, hombre, tens que ter unha base, pero o máis importante é a ilusión. O sea, é querer facelo. Cando empezaches nesto do triatlón, xa tivera o accidente coa bicicleta? Ou aí Non. O accidente, eu empecé no triatlón no ano 90 e poucos, o accidente foi no ano 2004. E aí empezas pouco a pouco, ata chegar a ser todo un campeón do mundo. O campeonato do mundo, un campeonato do mundo de, vamos por grupos de edade, O sea, eu son un de categoría fósil. Non vai pensar que... Categoría Home, pero 82 anos, Manuel, non te quites mérito, Eu non corro cos chavales. Home, a min o Pablo, Javier, Comenoia, todos chamanme maestro. Porque, claro, cando... Pero esas medallas son todas túas, non son nin de Pablo, nin de Javier. Esas son campeonatos de España, ganei un montón deles na miña edad, pero non ten mérito. Nixón, porque non hai xente. Pero sí que ten mérito porque, mira, ten mérito porque non é que... Cantos erades? Ti solo non eras. No, bueno, hombre, ahora quero ver se son capaz a correr o campeonato do mundo, porque ganei o campeonato do mundo no 2019. E agora, este ano, en setiembre, hai o campeonato do mundo tamén en Pontevedra. Vou ver se son capaz de facer a natación e a bicicleta, porque correr, teño unha prótesis que me puxeron e non podo correr. Pero como non vai ter mérito a teus 82 anos, despois de superar un accidente cunha prótesis e que estás dicindo vou a ir ao campeonato do mundo en Pontevedra a nadar e en bicicleta? Iso ten un montón de mérito. E a xente da miña edad que se levanta para coller o autobús para ir a non sei onde con 80 anos, tamén. Tamén, todo ten o seu mérito. Todo ten o seu mérito. Pero non é comparable, Manuel. Ai, non o. Non é o mesmo ir a coller o autobús a certos kilómetros andando que facer o que faz ti. Bueno, pero eu fago como me dá a gana. Aí está. Iso é verdade. Entende? Aí está. Os outros... Non, porque tal, entende? Eu creo que esa é a mensaxe, porque non lo acaba de decir hoxe Manuel. E outro día dixo Carmela tamén nese mesmo sofá. Eu fago o que me dá a gana. A partir de determinada idade, iso é o que hai que facer. Sí. O que vos dé a gana. Sí, hombre. Pero habería que facer iso a todas as idades. Cada un é feliz así. Pasa que non así. sempre se pode. No, porque o que lle dá a gana a un chaval de 20 non é o mesmo que me dá a gana a un 80. Efectivamente. Vamos a ver.